Ben, bos días. O crecemento das infraestructuras viarias, ferroviarias, do AVE, aeroportuarias, portuarias, ten sido espectacular na cantidade no noso país, nas últimas tres décadas, fundamentalmente. No que atinxe as autoestradas, principalmente, a súa longitude multiplicouse por 5,5 nos últimos 25 anos ata superar en Galicia os 1.100 kilómetros. En Galicia contamos hoxe en día con 34 kilómetros de autovía autoestrada por 1.000 kilómetros cuadrados de superficie. Para ter unha referencia debemos de decir que estamos só un pouco por debaixo da Alemania, que ten 36, e moito por riba de outros países europeos como Francia e Italia con 21-22, e a media europea 29. Polo tanto, son datos que falan dunha alta densidade destas infraestructuras. Galicia conta con 357 kilómetros de autoestrada, autovía, por cada millón de habitantes. En eso sí que pulverizamos o récord de toda Europa, non? E digo isto porque nos queremos falar con esta iniciativa tamén de si isto se fixo e se está a facer con racionalidade ou si ben, como moitos observadores indican e está analizado e como nos mostra a realidade, neste país, en vez de definir con racionalidade o noso modelo de mobilidade, o que se fixo foi un modelo de negocio para maior beneficio e gloria das empresas de construcción civil. Este é un caso estudiado no resto de Europa. Non queremos esquecer esas contribucións que ditas empresas facían ao Partido Popular con diñeiro en B. Non sabemos si tamén donaban a Cáritas. O Partido Popular sí, con Cáritas tampouco tiñan contratos de obra pública, pero evidentemente nos creemos que este diseño de infraestructuras foi guiado polo negocio máis que pola racionalidade. E por eso temos neste país tres aeroportos sin coordinación, sin conexión ferroviaria, dous portos exteriores a 8 kilómetros de distancia en liña recta, aínda sin definir definitivamente a conexión ferroviaria, etcétera, etcétera. Por lo tanto, nos tamén queremos, ademais desta iniciativa concreta, enmarcalo dentro de un cambio que nos creemos necesario na inversión en infraestructuras, cara unha maior racionalidade, cara tamén un cambio de modelo de mobilidade no que non pode estar única e exclusivamente baseado no transporte individual por estrada, un modelo que é insostible dende o punto de vista ambiental e incluso económico. Ben, dito isto, queremos falar dunha obra na que o Consello de Ministros autorizou a finais do ano pasado, que é un tramo da autovía A57 Vilaboa-Hermida. Trátase hipotéticamente do primeiro tramo dunha futura autovía A57, que diz que será a alternativa de gran capacidade a AP9 e a Nacional 550. Este 6 kilómetros, 6,48 máis concretamente, teñen un orzamento de 86,31 millóns de euros, ademais das expropiacións que haberá que sumarlle. Iníciase a altura do enlace da Hermida e sobre o punto kilométrico 4 da Estrada Autonómica Pontevedra 532 e finaliza no punto kilométrico 6560. Ben, é un tramo, como decía, dun proxecto máis amplio que sería unha alternativa a AP9, co pretexto de que a AP9 ten unha das peaxes máis caras do Estado español, que tamén é certo, pero tamén é debido a decisións políticas anteriores, esta alternativa sería de 64 kilómetros e costaría, si se chega a facer, aproximadamente entre 800 e 1.000 millóns de euros. Ben, temos que ter en conta o coste ambiental e social que terá a construcción desta autoestrada. Os veciños de Marcón e Pintos, dous povos que se dividirán con noiros de ata 60 metros, o equivalente a un edificio de 17 pisos, que se impedirán comunicarse coa normalidade que agora o fan, provocará un grave impacto paisaxístico. Tampouco se nos di que na
a AP9, a autoestrada que debe de sustituir a nova autovía, leva 6 anos perdendo tráfico. Tamén podemos correr o risco, porque estas empresas traballan con rede, de que a pérdida de persoas que utilicen a AP9 leve ao final a un rescate outra vez máis desta autoestrada xa rescatada no pasado con diñeiro público, que cando iba a acabar tamén a concesión da AP9 iba a ser rescatada pola Administración Pública, tamén o Partido Popular, a través de Álvarez Cascos, se encargou de privatizala, de consolidar a privatización ata o ano 2048, e, como sempre, unha vez máis, a privatización dos beneficios, a socialización dos custes. Ou ponemos o exemplo do rescate das radiais, que ainda se está negociando, que vai costar máis de 4.000 millóns de euros a todos os contribuintes. Ben, dito isto, nos creemos que non ten sentido, utilízase un pretexto dunha alternativa que non ten ninguna justificación racional. Se a AP9 ten os peaxes máis caras do Estado e son por decisións políticas dos mesmos grupos que agora apoian unha alternativa, nos parece matar moscas a cañonazos, nos parece, en definitiva, dar máis negocio ás constructoras. Hai outras alternativas. Por que non se estudian alternativas de fomentar o tren de cercanías, por exemplo, a reducción da mobilidade, e non incidir máis na creación de infraestructuras que aumentan aínda a demanda deste transporte? Non hai xustificación. Dice tamén que é unha infraestructura de circunvalación de Pontevedra. Eso é rotundamente falso. Para que os veciños de Pontevedra collan a A57, teñen que recorrer, creo que, 7 kilómetros ata o enlace con Vilaboa. Non é unha circunvalación. Ademais, acábase de aprobar en convenio coa Diputación de Pontevedra a ronda este, que sí que fai esa función. Por lo tanto, nos parece un despilfarro. E, por último, tamén decir, co que comezaba, que tanto o Foro Económico de Galiza, economistas galegos, acaban de publicar un estudio con diferentes medidas para a economía de Galicia. Unha delas, moi chamativa, é que se ten que facer un análisis riguroso, custo-beneficio de cada infraestructura que supere os 5 millóns de euros de orzamento. E cremos que, evidentemente, chegan a esta conclusión porque no pasado recente fixéronse auténticas barbaridades que supuxeron un despilfarro que, evidentemente, lastra o benestar social. Estudo custo-beneficio, estudando tamén o custo de oportunidade, que, se estes 100 millóns se utilizan para esta infraestructura, por que non pensar que significarían estes 100 millóns investidos na comarca de Pontevedra para cooperativismo, para sanidade, para servicios sociais, cando estamos dicindo que a universidade pública é insostible? En cambio, sin pestanexar, investimos 100 millóns de euros en un tramo de 6 kilómetros dunha autoestrada que está a 9 kilómetros da AP9, etc. Incluso, xente pouco sospeitosa de ser antisistema, como Andrés Precedo Ledo, alto cargo co goberno Fraga, dixo: as autoestradas e a urbanización dispersa, xeradores de fortes emisións de CO2 e alto consumo enerxético, son solucións do pasado. Lamenta o atraso na implantación de intermodalidade e redes metropolitanas de ferrocalía ou tranvía. Mentras seguimos a despilfarrar en autoestradas que son un modelo do pasado, decía Andrés Precedo Ledo. Pero que tamén a Comisión Europea, e xa remato, a Comisión Europea, no informe sobre a estabilidade para o Estado español 2012-2015, di, e tampouco a Comisión Europea é sospeitosa de ser marxista, en o Estado español xa se abordou en gran medida o tradicional déficit de infraestructuras de transporte, amplia rede de autopistas, líneas ferroviarias, alta velocidade, aeroportos e portos, resultante tamén implica uns elevados costes de mantenimento e un alto nivel de servicio da débeda e do pago dos servicios asociacións público-privadas. Ao mesmo tempo, a rede adolece da ausencia de interconexións interoperables con outros Estados membros e dunha escasa integración entre os modos de transporte. Eso que di a Comisión Europea, e eso no que nos queremos insistir. Evidentemente, se queremos ir cara a unha racionalidade, cara a unha boa utilización dos fondos públicos, hai que analizarlo desde o punto de vista da racionalidade, a oportunidade, custo de oportunidade, custe-beneficio, e darlle participación á xente, que a propia xente diga
si prefiere gastar, despilfarrar 100 millóns de euros en 6 kilómetros que van de ninguna parte a ningures, ou prefire ese diñeiro que se utilice para outro tipo de inversións. Agardamos coñecer a posición da Xunta de Galicia. Si considera que é unha inversión racional, si ten pensado instar o Ministerio de Fomento a que reconsidere esta actuación e si pensa seguir con este modelo de desenvolvemento irracional de infraestructuras. Nada máis e moitas gracias.